Unión dos concellos da Ría de Muros Noia para potenciar unha estrategia conxunta de turismo. Esta mañá presentaron en Porto do Son o seu plan estratégico para este seu destino. Baixo título a Rías Galegas, tal como eran, os alcaldes dos concellos que forman parte da Asociación Ría Muros e Noia unen forzas para levar adiante a primeira planificación integral conxunta para toda a ría en torno ao turismo. Este plan estratégico, que inclúe Lousame, Muros, Noia, Outes e Porto do Son, desemboca na comarca logo da súa exitosa presentación en Madrid, en Fitur. Esta mañá, os alcaldes destes municipios presentaban o plan aos asentes turísticos no Museo da Marea, en Porto do Son. O que queremos poñer en marcha ahora pois é o que presentamos en Fitur, que despois lle pasarei a palabra á presidenta. Creo que é un vídeo que está moi ben logrado, un vídeo que presentamos en Madrid, en Fitur, que recolle un poquinho todo o que é o potencial de cada concello que queremos unir a nivel comarca, non? Eu creo que, bueno, así é como debemos facer as cousas, porque todos temos máis ou menos o potencial que temos en cada concello, pero unindo esforzos, pois eu creo que camiñamos xuntos. Os alcaldes apelan ao traballo conxunto para colocar esta comarca no lugar que lle corresponde. Estamos todos unidos e creemos todos neste proxecto. Pero non somente os concellos, sino que isto sería imposible de levar a cabo se non participades activamente todos os sectores das cinco poboacións que tendes que aportar, que traballades día a día ou que ides a traballar ou que tendes ideas no que pode ser o desenrolo turístico desta zona ou en dar a coñecer. É certo que estamos entre dous destinos potentes, pero que nós somos igual de potentes e somos diferentes. E aquí o que se marca é a singularidade de cada sitio. Nós non somos ningún destino da Costa da Morte, nin somos só da Ría de Arousa. Nós somos a Ría de Muros Noia e somos as rías tal como eran. Agora ponse en marcha unha campaña para captar financiamento. Se presentou esta semana unha candidatura, ¿no?, para Interreg Sudoe, e vamos, que é un proxecto europeo no que vamos co sur de Francia e con Portugal, que tamén o GALP e a Xunta. E para que é isto? Bueno, pois porque nos creemos que paisaxísticamente, vamos a enfocar a paisaxe, que paisaxísticamente a Ría de Muros Noia ten unhas características que hai que proteger, que hai que cuidar, porque nos fan diferentes. Para aproveitar o máximo recursos do territorio e dalos a coñecer, ponse en marcha un sistema en tres pasos: a elaboración de material turístico, un catálogo. En a campaña de verán disponanse informadores turísticos coa imaxe corporativa da Ría de Muros Noia. A máis disto, 30.000 catálogos vanse distribuir nos hotéis e oficinas de turismo. Esta, o sea, este ano comeza, e este é o primeiro soporte, para todas aquelas actividades que neste momento na Ría de Muros Noia privados e públicos están ofertando, desde actividades náuticas, como surf, salidas para pesca, salidas de lecer, actividad ecuestre, BTT, aventura, motor, cultural, visitas culturales, visitas guiadas, etcétera, etcétera, de acordo, todo iso está no catálogo Hospitality. Neste momento, como dicimos, vai estar, a nosa intención é que estén todas as oficinas de turismo e nas recepcións de 100 establecementos da Ría. Folletos informativos nos que se recollen variadas rutas para realizar a pé ou en bicicleta nestes municipios tamén se van distribuir. Un territorio con un paisaje tan extraordinario como este corre el peligro de dejarse llevar por eso y permitir que los visitantes pululen libremente, como dice por aquí. Esta es la fórmula de anclar un poquito a todos esos visitantes y que el territorio obtenga un rendimiento. Es, por tanto, un elemento importantísimo que es en permanente evolución. Si lo miráis al final, veréis que en las tapas tenéis unos datos para que nuevas empresas, asociaciones o actividades de los concellos se puedan seguir incorporando a este elemento que creemos que va a ser una pieza muy importante para ese trabajo conjunto y sacarle rentabilidad a lo que es el turismo. A todo isto únese un vídeo promocional que os pudo ser visionado nesta presentación.